Los bomberos de Santiago están de estreno. El nuevo jefe del Parque Compostelano, Manuel San Martín, les mostró este lunes a la prensa y al concelleiro de Convivencia los nuevos uniformes de los agentes, que destacan principalmente por el cambio de color. Así, los bomberos de la capital gallega dejan el azul a un lado y pasan a vestir de rojo y mostaza. A dotación que hoxe presentamos está formada pola roupa de parque, composta por un chaquetón, camisetas, pantalón, bota de parque. A maiores, vedes que hai compañeiros co traxe de intervención, que hasta ahora era azul e pásase a un tono mostaza, empregando os novos tecidos e novos materiais. En este caso é un PVI, composto por tres materiais. O PVI é un tecido desenvolvido pola NASA, que ten maior resistencia, mellor comportamento fronte ao lume, maior resistencia, e por debaixo leva unha capa de Gore-Tex e un acabado final interior. Tamén veredes que algún compañeiro aparecerá con vadeadores para traballos en achiques e inundacións, composta por unha soa peza, con botas termoselladas a un traxe, unidas por tirantes, e que leva un cinturón co finalidade de que no caso de que alguén caia ou algo dentro da auga, que non lle entre auga dentro do traxe, poida sair. A maiores tamén temos uns traxes de traballos con motosserra, composta por chaqueta e pantalón, todos eles son resistentes a augas, a aceites e demais, tamén en tonos vermellos. Temos tamén traxes para as avispas velutinas, que é o noso día a día, composta integral por un mono e casco. E, por último, os traxes de augas, con resistencia frente ás augas e cunha transpirabilidade moi elevada, porque son un montón de horas que teñen que pasar nesa situación. Aprovechando la visita, Xan Duro fue preguntado por los avances en la comarcalización del Parque de Bomberos de Santiago, y la noticia es que no hay noticia. El proceso sigue en el mismo punto que antes de verano, y es que en el aumento del personal, principal escollo para sacar adelante la comarcalización, no se ha avanzado ni un ápice. Tuvemos unha xuntanza aí 3 semanas, se non lembro mal, a concelleira de Persoal, María Rozas, e máis eu, co vicepresidente e co director xeral de Emerxencias, e no que volvimos a retomar este tema e realmente nos indicaron que estaba no mesmo punto que eles estaban traballando, que siguen intentando que o Estado, o Goberno do Estado, autorice algún tipo de excepcionalidade para permitir ao Concello de Santiago ampliar a plantilla de bombeiros para poder atender esa comarcalización. Mantuvemos tamén nós, hai tamén un mes e pico, unha xuntanza co director xeral de Función Pública en Madrid, onde tamén planteamos este tema. Como resposta nos dixeron que entendían a necesidade, que evidentemente que a comprendían, que iban a estudar qué posibilidades había, que non eran fáciles. Durante el primer trimestre del año, confirmó Duro, habrá una respuesta del Ejecutivo Central.